Mar de Santiago xa é unha realidade. A ruta fluvial xacobea que unos concellos de Vilanova, Catoira, Valga e Ponte de Cesures botou hoxe a andar en Fitur. O proxecto preséntase como unha alternativa para que os peregrinos coñezan a historia do camiño a través do río Ulla. A verdade é que é un proxecto apaixoante, froito do traballo de meses. Contamos un pouco coa boa sintonía de todos os alcaldes, vimos que era un proxecto innovador, vimos que era un proxecto con futuro e hoxe, pois bueno, congratúlanos podelo presentar aquí neste magnífico escaparate que é Fitur. A ruta pretende atraer aqueles peregrinos que finalicen o camiño a Santiago, unha continuación do peregrinaxe que permitirá coñecer a gastronomía, cultura e paisaxes destas 4 vilas. Se non todos esos peregrinos que veñen a Santiago que baixen a ver o Mar de Arousa, o río Ulla e o Atlántico e disfrutar da súa gastronomía, dos seus escritores, dos seus paisaxes e da súa gastronomía. Os alcaldes dos 4 concellos mostranse ilusionados. Este tipo de camiños conten cun componente orixinalidade en canto a innovador, pero tamén orixinalidade en que respecta perfectamente o espírito orixinal e o trazado orixinal do xacobeo, fai que non poidamos máis que estar satisfeitos con este resultado. É ilusionante porque ten unha potencialidade da que seguramente todavía non somos conscientes. Na presentación de Mar de Santiago tamén participaron a parlamentaria Ana Pastor e o vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda, que destacaron a innovación e originalidade do proxecto. Es un producto, yo creo, lo dijo el vicepresidente, de los que va a llamar la atención en Galicia, porque además era un aspecto que no se había tocado. ¿Qué hacer después del camino? Y va de lleno ese objetivo de que la gente siga en Galicia después de venir a Santiago unos días más. O proxecto tamén conta coa colaboración de Turismo de Galicia. Dende esta tarde xa está disponible a páxina web onde poder coñecer toda a información acerca de Mar de Santiago.